Desde 2006, os restos de Amparo López Jeán, que falecera no exilio en Francia, descansan no cementerio de Santo Amaro da Coruña xunto co do seu marido. A recuperación da memoria democrática é un proceso en marcha. Cada vez máis investigacións poñen rostro e nome ás mulleres que loitaron por Galiza, pero aínda queda traballo por facer. Porque non sei falar galego. Isto digo con toda a vergonza do meu corazón. Porque a min, ademiazo e exilio, me arrancaron a miña lingua, me arrancaron o meu país, non me deixaron vivir. Aquí nombraron moitas xentes que eu conocín, que eu tratei. Castelao, Suárez Picallo, Valenzuela. E se olvidan de miña nai. Miña nai era unha muller entera de presa cabeza. Foi a primeira afiliada ao Partido Galeguista da Coruña. Foi dos Irmandiños. O golpe militar de 1936 trunca os proxectos e as vidas das irmás da Fala e de todas as persoas que traballaban na defensa dos dereitos civis. Comeza a guerra e a resistencia. No 37, a República traslada a súa sede a Barcelona, onde Amparo López Jeán forma parte do Comité do Partido Galeguista. Alí, en Barcelona, será admitido o Estatuto de Autonomía de Galiza, que fora presentado pola comitiva na que estaban María Miramontes e Ángel Casal. En Galiza, a guerra apenas dura 2 días, mas a represión será unha longa noite de pedra. Canto menos, 86 mulleres son asasinadas, 274 represaliadas e milleiros silenciadas. Os dereitos das mulleres, como o voto e o divorcio, quedarán baixo a lousa do franquismo. O noso Estatuto de Autonomía será aprobado no exilio, en México, en 1945. O golpe de Estado significou un retroceso terrible nas liberdades totales, nas liberdades que as mulleres estaban conseguindo, nas liberdades que Galiza estaban conseguindo, que a democracia, que a República, polo tanto, é unha volta ao pasado, o pasado máis escuro. Falaríamos como de 3 grandes grupos de mulleres, as que quedan aquí e sufren a represión e ese exilio tan duro, as que son asesinadas, aquelas mulleres asesinadas polos fascistas, e logo as que teñen que fuxir, as que teñen que exiliarse, e que do outro lado do Atlántico lles foi difícil comenzar unha nova vida. O 36 foi un sálvese quen poida, hai que verlo así. Nos podemos dividir en grupos, podemos segmentar a sorte dos galeguistas en os que escaparon ao exilio, os que morreron vítima da represión, os que quedaron, diríamos, anulados como persoas, como individuos, a partir dese momento, por traumas psíquicos, físicos, por enfermedades, por vacío social, etc. etc. Tamén sabemos dos que se bandearon, dos que miraron a chaqueta, pues, para sobrevivir, para salvar a familia, para non morrer. Está claro que despois do 36 o que houve foi unha ruptura terrible, onde pues, o galeguismo ficou unha de dúas, ou ben no exterior, no exilio, onde se desenvolveu unha importantísima actividade e onde foi o único espazo onde se puderon pues, seguir con publicacións de libros, seguindo facendo actos políticos, intentando pues, que puidese volver, non?
ou recuperarse a democracia, non, no Estado español, pero tamén houbo pois un exilio interior de moita xente que o que fixo foi refuxarse na súa casa, casi pecharse nela, pero manter viva a memoria do que foron a xeración das irmandades. A historia do galeguismo desde o 36 pois é unha historia, como mínimo, habría que decir, complexa. É difícil perdonar o que significou o fascismo porque foi unha volta ás catacumbas, non? O que sería este país, o que serían as mulleres deste país se non existise ese golpe que acabou coa democracia, que acabou coas liberdades, que acabou co progreso, polo que moitas mulleres, neste caso as irmandiñas, as mulleres das Irmandades da Fala, pero tamén outras mulleres republicanas, socialistas, anarquistas, tiñan traballado. Porque aquí sufrimos, no caso das mulleres, unha dupla discriminación. A historia contana primeiro os vencedores, e, portanto, xa non estamos aí, pero logo a historia pouca que se sabe a respecto, neste caso, das persoas que mantiveron, non? A loita pola democracia, polos dereitos e polo galeguismo, pois contábanse só a dos homes, e agora pois faltaba esta das mulleres. Creo que se está facendo agora, nestes momentos, xustiza histórica por primeira vez, non? Nos últimos anos. María Miramontes, que tanto pulou polas escolas de ensino galego, dánome agora a esta ludoteca. Recuperar a memoria democrática e a historia das mulleres é fundamental para tecermos camiño de futuro. É que os nomes das Irmás da Fala e de todas as loitadoras aparezan nos espazos públicos. Anos despois de que as Irmandades nacesen na Coruña, inaugúrase unha exposición sobre o legado deste movemento baixo o lema Saúde e Terra, Irmáns. Aparecen imaxes das Irmandades, nas que figuran mulleres das que apenas sabíamos nada. Arrinca aquí un punto de inflexión a partir do que aparecerán novas pescudas sobre as Irmás da Fala. Existíase por parte de algúns organizadores no valor da participación da muller nas Irmandades, como así logo comprobamos no proceso de ver os arquivos das persoas e achar as fotografías que foron revelando as faces desas mulleres que non sempre saen na foto. A exposición o que supuxo foi ver por primeira vez en compaña de aqueles homes que xa eran coñecidos outras mulleres. As imaxes eu creo que son as que convirten a erudición en comunicación, contar con imaxes. Creo que en ese momento houve moitas persoas que se deron conta de que, como, falando das Irmandades, todos os nomes eran masculinos, e cando pois, todo o mundo sabía que había unha foto, unha imaxe, entregando o texto do estatuto, onde había unha muller, quen era esa muller, que fixera, ou onde había simplemente aqueles tópicos que corrían de que eran as mulleres de, as que únicamente apoiaban por serem mulleres de, e que entón que acompañaban os seus homes, non? E houve moita xente que dixo, hai que revisar esta historia, hai que cambiála, hai que contála de outra maneira. E nesa recuperación do pasado democrático, bueno, a primeira tarefa foi vinculada aos homes. Sin embargo, na actualidade, estamos xa en un segundo movimento, no sentido de que non somente houve homes, sino que tamén hai moitas mulleres que exerceron esa defensa dos valores democráticos, esa defensa da liberdade, como modelo público. E creo que hai, hoxendía, xa xente especializada e facendo moito traballo fundamentalmente en memoria histórica e en recuperación da memoria feminina, e que aínda habemos de saber moito máis a ese respecto, porque é absolutamente fundamental para contar a historia como foi. Houve unha especie de borrón
total y absoluto e de imposición dun modelo femenino da domesticidade e nada máis, como se non hubiesen feito nada. Ou foron simplemente compañeiras de, non? Sin embargo, na actualidade a historiografía está buscando e sacando á luz o que aconteceu, non está inventando nada, simplemente estaban aí, o que pasa que non as coñecíamos. Son da vanguarda, son en aquel momento, porque están poñendo os alicerces do que hoxe consideramos a condición normal e natural das mulleres na sociedade, en igualdade con os homes. Pero elas son as pioneiras. Ese movimento foi truncado polo franquismo. Están moitas delas moi ocultas, estas das que falamos son as puntas dos icebergs, é dicir, destas mulleres polo menos coñecemos datos, ¿no? Pero pensade que elas presidían, por exemplo, unha institución, pero esa institución tiña moitos membros, tiña vogais, tiña secretarios, ¿no? E ás veces, se temos sorte, coñecemos os nomes, pero pouco máis, é dicir, o traballo de investigación sobre as mulleres é complicado, porque, claro, ou deixan pegada en manuscritos, en cartas, ou a prensa, e, claro, se as ocultan, é moi difícil, non? A miña experiencia é que, para facer historia das mulleres en xeral, a nosa en particular, como historiadora, fai falta, primeiro, moita máis investigación, porque as mulleres deixan moitísima menos pegada, buscar fontes diferentes, por exemplo, as fotografías que se conservan na casa, por exemplo, a veces correspondencia, e no que é o público, a prensa, etc., tamén, se tes unha ollada feminista, tamén aparecen moitas pegadas, moitas, moitísimas. Pero tes que recurrir, sobre todo, á historia oral. E ese traballo normalmente, maioritariamente, facemos mulleres feministas que queremos ter referentes, porque sin elas estamos orfas e as precisamos. As mulleres das Irmandades da Fala, que tamén nutriron organizacións como a Agrupación Republicana Feminina ou o Partido Galeguista, conquistaron dereitos e enfrontáronse á ditadura. Micaela Chao, María Miramontes, Elvira Bao, Amparo López Jean, Emilia Docet son algúns dos nomes dos centos de mulleres que pelexaron polo voto feminino, que se puxeron no lado das obreiras, dignificaron a nosa lingua e reclamaron dereitos de seu pro pobo galego. Por mulleres galegas e loitadoras, hoxe reivindicamos a súa memoria e un recoñecemento social para elas. Precursoras. Eu creo que foron invisibles, que en parte seguen a selo, e por iso son tan importantes iniciativas como esta, para rescatalas da invisibilidade a elas e o seu labor. Irmás. Irmás é clara a palabra que resume ese movimento naqueles anos. Foi unha máis alá da política. Pioneiras. Para mí esa sería a palabra que englobaría ese momento crítico que lles tocou vivir, ¿no? Un momento que cheo de esperanza, pero que ao final acaba en unha tragedia durísima, non somente para elas, sino para o conxunto das mulleres, que isto, ¿no? É terrible. Libres, ledas e galeguistas. Nos vimos delas, non construímos nada no Baleiro. Por iso recuperar a súa memoria é tan importante, porque ao final o pouso delas, que pelearon porque tivéramos dereito como mulleres, que pelearon porque o galego fora un idioma oficial, que pelearon porque pudéramos facer teatro, facer músicas, que pelearon por liberar a vida incluso de parella, de todas as ataduras que conllevaba os convencionalismos da época, delas vimos nós. Traballadoras pola República. Esas mulleres que se atreven a dar un paso adiante, ¿no? Que normalmente eso implica moita crítica detrás, é dicir, hai que ter valor.
Galiza. A Galiza que as mulleres das Irmandades da Fala querían, esa Galiza que é unha Galiza feminista, unha Galiza de progreso, onde a democracia, onde a defensa do propio sexa a razón de ser. As obreiras invisibilizadas, militantes das Irmandades da Fala, de pleno compromiso, de actitudes rompedoras, valentes, innovadoras para o que era a situación da muller na súa época. Comprometidas. Son mulleres comprometidas desde a vangarda, desde a reivindicación dos dereitos nacionais de Galiza e os dereitos das mulleres. Cómpre dar as grazas ás máis de 200 mulleres que colocaron as súas voces, as súas ideas, o seu corpo e o seu tempo na construción dunha Galiza dona de sí, e que traballaron arreo pola liberdade, a igualdade e a dignidade das mulleres galegas. A nosa memoria colectiva non as esquece. É traballo noso e voso que as irmás da Fala ocupen o lugar que merecen, polas nosas irmás.